día a todos. Hoxe damos un novo paso para seguir traballando e consolidando unha cidade máis cohesionada, máis accesible e con maior calidade de vida para todos. Presentamos o Plan de Barrios, un documento estratégico que vai servir como folla de ruta na planificación urbana da cidade. Este documento nace da vontade firme do Goberno de planificar con criterio, con visión a medio prazo e coas necesidades reais dos cidadáns como prioridade. Como saben, o plan arranca a partir do orzamento do 2025, no que queremos dar prioridade á transformación dos barrios como motor de progreso urbano e cohesión social. Polo tanto, é un plan pioneiro e o primeiro que se presenta destas características no Concello. Nunca antes a Coruña contara cun documento que ordena as inversións públicas por distritos, que define prioridades concretas en cada barrio e que o fai integrando visión política, técnica e social. Nese sentido, como xa anunciamos no seu momento, non é un documento vencellado únicamente ao ano 2025. Hoxe o que presentamos é a primeira fase, que será 2025 a abril de 2027, con intervencións programadas, realistas e centradas, como digo, nas necesidades reais da veciñanza. Son máis de 330 actuacións repartidas por toda a cidade en 5 grandes ámbitos de actuación e cun investimento total de 125 millóns de euros. Estos 5 ámbitos son os seguintes. En primeiro lugar, a humanización e a rexeneración urbana, apartado que dotamos con 45 millóns de euros, no que aparecerá a reurbanización integral das rúas, a eliminación de barreiras arquitectónicas e a mellora da accesibilidade. En segundo lugar, en canto a parques infantís e zonas verdes, serán 12 millóns de euros para a creación de novos espazos de xogo infantil en diferentes barrios, para a reforma e modernización dos xa existentes e as actuacións sobre parques urbanos e espazos naturais para favorecer o descanso, os espazos de lecer e a sustentabilidade. Tamén a recuperación de espazos públicos para uso cidadán. En canto a equipamentos e dotacións públicas, serán 28 millóns de euros destinados á mellora de centros cívicos, de instalacións deportivas e culturais e a dotación de novas infraestructuras en barrios que teñen carencias e demandas históricas. O cuarto é a mellora de espazos públicos e mobilidade sostible. Serán 15 millóns de euros para a reformulación de prazas, de zonas peonís e de itinerarios seguros para peóns e bicicletas. Tamén o fomento da mobilidade sustentable con proxectos de calmado de tráfico e mellora de transporte público nos barrios. E, por último, as infraestructuras e a renovación urbana transversal, que serán 25 millóns de euros, con actuacións complementarias para infraestructuras básicas como servizos, iluminación, pavimentos, etc. Con todo, hai que sinalar que o documento non é un documento pechado, é unha planificación construída a partir das análises que fixeron os equipos municipais e tamén das achegas e demandas que fomos recollendo durante meses a través dos encontros coas asociacións veciñais, cos colectivos culturais, deportivos, sociais, co traballo dos concelleiros, cada un no seu distrito, e tamén das persoas que de xeito individual nos fixeron achegas. Ese é o modelo que defendemos, un modelo basado no diálogo, no contacto permanente cos cidadáns, construindo cidade con eles desde os barrios e pensando nas necesidades das persoas. Por iso, a partir de setembro, iniciaremos tamén unha rolda de encontros nos diferentes distritos para dar a coñecer o documento en detalle, explicar cada proposta, recoller tamén suxestións e facer partícipe aos veciños dos barrios da transformación que se irá facendo neles. A continuación, detallo algunhas das principais actuacións recollidas no Plan de Barrios por distritos. No distrito 1 temos unha previsión de investimento de máis de 14 millóns de euros, onde destaca a restauración da Praza de Azcárraga, a reforma da Praza de Pontevedra e a reforma dos Xardíns de Méndez Núñez. Tamén, como saben, está en marcha a reforma dos cantóns, coa fase 0 de apertura ao Porto e a reurbanización da Rúa Paio Gómez, que nesta semana rematará xa os traballos para poder conectar tamén con Modesta Goicuría. No distrito 2, a previsión de investimento é de preto de 20 millóns de euros e as actuacións a destacar son a actuación de conservación da Domus,
a rehabilitación da Bagua de San Roque e as pistas multideporte de Monte Alto. Tamén temos en marcha a reforma do mercado, da praza e da Escola Infantil Municipal de Monte Alto. No Distrito 3, a previsión de investimento é de 15 millóns de euros. Destacamos a reurbanización da Rúa Juan Castro Mosquera, a Plaza do Tebeo e a nova área saludable na Praza Madrid, e están xa en execución a reforma do Mercado de Santa Lucía, o Centro de Saúde e o Centro Cívico e a restauración da Escalinata de Santa Lucía. No Distrito 4, a previsión de investimento supera os 26 millóns de euros, toda vez que as actuacións máis relevantes son a reurbanización da Avenida do Ferrocarril, a mellora do Centro Cívico dos Mallos e a peonalización da Rúa Antonio Viñes, e actualmente están en marcha a humanización da Rúa Sagrada Familia, que continúa a rolda peonil que comezábamos o mandato pasado e se mellorará a pasarela entre estacións. No Distrito 5, a previsión de investimento total é de preto de 8 millóns de euros, onde destaca a nova área de Lecer na Praza de Portugal, a reforma do Centro Cívico Municipal dos Rosais e a mellora do espazo deportivo na Praza Elíptica. Tamén están en marcha a reurbanización da contorna da Praza da Tolerancia e a reforma do Centro Cívico Municipal de Labañou. No Distrito 6, a previsión de investimento supera os 6,4 millóns de euros, con actuaciones como a mellora da área infantil do Ventorrillo na parte traseira da guardería, na escola infantil, a renovación da Rúa Agra do Orzán, a reurbanización da Rúa Comercio e Vila de C, e en execución temos o Parque da Agra, con esa primeira fase de derrubamento dos muros das rúas Canceliña e Páramo e a humanización da contorna das casas de Franco no Ventorrillo. No Distrito 7, a previsión de investimento total é de 10,5 millóns de euros. Entre as actuacións máis relevantes está a reurbanización da Rúa Rafael Alberti, nunha primeira fase coa mellora e ampliación da área infantil no Parque Europa e a nova pista multideporte na Rúa Elvira Bao. Tamén está en marcha xa a humanización do espazo urbano na Rúa José María Hernán Sáez, que presentábamos aos veciños hai poucos meses. No Distrito 8, a previsión de investimento total é de máis de 12 millóns de euros, onde se inclúe unha pista multideporte en Xuxán, a nova aula de informática e biblioteca en Palavea e a apertura do espazo da Casa Carré. Están en execución a construción dun edificio de vivendas de protección oficial na parcela Z37 en Xuxán e a adaptación da accesibilidade na parada de bus de Pedralonga. No Distrito 9, a previsión de investimento total é de 7,5 millóns de euros. Neste distrito destacamos a Biblioteca de Novo Mesoiro con aula informática e un espazo interxeracional, a humanización no núcleo del Viña e a urbanización de O Carón. Están en marcha xa as beirarrúas desde a urbanización Breogán ata Feáns e a instalación dunha fonte lúdica en Novo Mesoiro que irá preto da nova zona de ocio xuvenil que estamos tamén facendo ali. E no Distrito 10, a previsión de investimento total é de 3,6 millóns de euros, onde se prevé a creación dun espazo lúdico en Bens, a segunda fase do saneamento en Nostián e a humanización do cruzamento da Rúa Newton coa avenida Fisterra e tamén a pista multideporte na Silva. Como ven, un plan que chega a todos os barrios con intervencións moi destacadas nos Mallos, na Agra do Orzán e Monte Alto, cun importante volume de humanización e de renovación de espazos públicos. En Eirís, Novo Mesoiro e Mato Grande damos un impulso aos equipamentos e ás dotacións públicas. En Palavea, Elviña e Feáns reforzamos tamén os servizos e infraestructuras básicas e na zona centro en Sanche actuamos na mellora do espazo urbano en clave de sustentabilidade. Para rematar, insisto no carácter estratégico deste plan de barrios, porque non é un listado pechado de actuacións, é un documento dinámico que vai ir marcando esa folla de ruta para a transformación da cidade e para facer esa transformación de xeito planificado, coherente, progresivo e equilibrado, con actuacións en todos os barrios. Isto nos permite ordenar os investimentos, priorizar as necesidades reais dos barrios e garantir unha distribución xusta dos recursos públicos. Mais alá do inmediato, o que facemos é planificar a xestión e os recursos que temos para investilos na mellora da vida da xente.
Recollemos no plan actuacións que están en marcha, pero tamén proxectos previstos a través de programas europeos, como é o Plan EDIL, que é a Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local, que está centrado especialmente no Distrito 4, ou os proxectos que están vinculados á Fundación Biodiversidade, que reforzan a aposta por unha cidade máis verde e máis sostible. E, así mesmo, tamén se recollen actuacións que son obxecto de outros plans ou documentos propiamente municipais, como o Plan de Centros Cívicos, do cal xa se puxo en marcha a primeira fase, máis tamén a instalación das novas bases de Bici Coruña, que teñen un orzamento medio de instalación por base de en torno aos 55.000 euros. Como digo, o documento irase nutrindo. A partir de setembro faremos encontros distrito a distrito para ir explicando con detalle o plan e recoller tamén achegas da veciñanza, porque, en fin, pode haber algunha cuestión que sexa susceptible de algún cambio ou mellora e se irán recollendo. Quero facer un agradecemento especial tamén aos equipos municipais que fixeron posible todo este traballo, dende a área de Economía e Planificación Estratégica ata o equipo de Infraestructuras e Mobilidade, que son, evidentemente, os que levan o maior peso no documento, representados polos concelleiros, mas tamén o resto de concelleiros do Goberno que están hoxe aquí, que, escoitando diariamente aos veciños, no seu traballo diario en cada distrito, foron tamén achegando esas demandas dos veciños e veciñas que hoxe están reflectidas neste plan, que, non o poden ver, pero pasaremos esa presentación máis detallada polo miúdo con todas as actuacións en todos os barrios. E agora, se teñen algunha pregunta, a súa disposición.